No, teño que estar aquí, Vicky, sí. Por aí está Carmen, aí non podemos estar. Bo día desde Waterford. Aquí estamos en directo. Semifinal da División 2 femenina. Non arrastra, perdón, vou facer a introducción primeiro. Semifinal da División 2 femenina. Galiza contra, teño que ver as chuletas, Canadá. Quebec, outra vez. Estamos aquí comprobando rivais. Acabamos de chegar correndo da retransmisión previa. Hubo moitas demoras nos partidos. Ainda nos estamos ubicando. Imos facer aquí unhas consultas. Vale, dime que agora mesmo resultado Galiza 4, Canadá B 1. Desde logo, a equipa esta é de Canadá. De que parte, non o sei, pero como apoiamos a selección galega, danos igual quen estexa enfrente. Imos gañarlle aquí a todo o mundo. Agora mesmo, polas nosas, temos no terreo de xogo, a ver, esta xogada, parada de Cari, boa Cari. Agora mesmo, polas nosas no terreo de xogo, Cari de Grovia na portería, Uxía de Estrela Vermella, Sara de Grovias, Lucía de Ouriense, Lourdes de Estrela, Rocío de Estrela, Nicole de Ouriense, Alexandra de Truonia e Chloe de Ouriense. Me tocó la bota. Para mí sí. ¿Ves? Hay que hablar. Te tengo que hablar así de serio, tío. Porque me lo ves para acá, Baixa de Alex. ¿Cuál es? El de la foto. Vale, o gol non é válido. Increíble. Está unha xogadora de Canadá para sacar desde a liña de Forti e outra se puxo a xogar e meteu o gol. Que alguén me explique, eu a verdade que non estaba atento. Salto arriba de Cari, moi ben Cari, tercitando ese balón que iba a gol, cunha defensa diante. Sacou o Forti dende arriba. Forti mal sacado, hai que poñer o balón no chan, e a xogadora canadiense sacou co balón nas mans. Golpeo arriba, moi ben Lucía, Nicola aí loitando a bola, e colle o balón Uxía, moi ben Uxía, ese produto das Gaélico Escolas, punto gal, xogadora, nada en Boqueixón, e competindo con Estrela Vermella. Balón en longo para Nicole, buscando a Sara, Sara descarga atrás para Alexandra, Alexandra con Rocío, Rocío para Sara, Sara busca o disparo, e vaise por pouco, bo intento. Parece que está con molestias Nicole. Referee, dase conto o referee, levou un golpe na cara a Nicole, para un momento o xogo, para que se poda retirar do campo Nicole. Ánimo Nicole. Vai sacar de porta a garda redes canadiense. Balón en longo. Se lle escapa o balón a Lourdes. Balón co pé. Balón co pé das canadienses. Agáchase. Recoller o balón. Falta da Antía. Agarrón claro. Protexemos portería, rapazas. Golpea número 15. E fora. Todas así. En Canadá xa se queredes facedes os puntos. Aquí fallade todo o que queirades. Saque de Cari, buscando en banda Sara. Recibe Sara. Referee, hai empurrón da canadiense sobre Sara. Pero intercepta a Lucía, moi ben. Balón para Noa, Noa con Alexandra. E acaba a primeira parte.
En principio, segundo que nos din aquí no Banco Galego, gaña a selección galega 4-1. Imos facer agora a entrevista patrocinada por co meu compañeiro aquí na cámara, David Chaves, xogador de Lorchos, e que está facendo unha labor moi importante nestes World Games, axudándome a min no tema audiovisual. Tamén estamos os dous traballando en redes sociais. Bueno, estamos aquí de apagalumes para todo, para o que nos pidan. Chaves, como estás vendo un evento así, desde a perspectiva de alguén que non está xogando nin adestrando? Bueno, a verdad, o evento espectacular, sacando temas igual de horarios neste último día, que as prórrogas e demais están algo xustados. Creo que a organización foi moi boa, teñen unhas instalacións boísimas, con fisios, baños de xeo, incluso unha tienda, unha pop-up aí de O'Neill's con vos precios e vos produtos. Moito mellor a contravento. Moito mellor a contravento, pero bueno, aquí en Irlanda pois ainda se ten que expandir o da contravento, que non sei quen será. Nada, pois despois as seleccións facendo un bo traballo, bueno, a apoiar ata a final, xa a masculina está na final da Shield, e agora pois a apoiar tamén as femeninas que se poden colar. Bueno, non sei se algo máis. Quería preguntarte polo teu clube. David Chaves é xogador dos Lorchos, de Boiro, unha das equipas máis novas da Liga Galega, se non me equivoco levades 2 anos competindo, 3. Esta vai ser a súa cuarta temporada en masculino, segunda en femenino. Primeiro, xente do Barbanza, se queredes practicar este fermoso deporte, que sepades que tedes os Lorchos aí en Boiro. Chaves, como se presenta esta nova tempada? Como mirades a vindeira competición galega? Bueno, no tema do femenino, segue sendo un equipo de nova creación, buscarase sentar as bases que sigan competindo e mellorando, vai haber fichaxes, vai haber novas xogadoras e imos dar máis guerra que o ano pasado. No masculino un pouco do mesmo, seguiremos mellorando, será un equipo moito máis competitivo, buscaremos competir por Liga e Copa Shield, por agora, pouco máis, verémonos en Liga Macua, xa sexa cun equipo ou coa outra, pero de seguro que nos veremos. Correcto, non imos adiantar acontecementos, pero o mellor cambio de equipo po ano, porque hai un equipo novo competindo en masculino, no Baixo Miño. Vale, vai comezar a parte, xa temos as nosas preparadas para sair ao terreo do xogo. Vale, actualizamos marcador. Galiza 4 e as canadienses 2. Faltábame un punto das canadienses. Saen polas nosas, Cari en portería. Temos a Lucía da Ouriense, Lourdes de Estrada Vermella, Rocío de Estrada Vermella. No salto inicial, Alexandra de Turonia e Sara de Grovias. En campo contrario, María Estrada de Grovias, Noa de Grovias e María da Ouriense. Pleno de Grovias no campo. Está aquí quen vos fala, o seu adestrador, encantado da vida. Desculpades, falo moito do orgulloso que estou das miñas xogadoras, pero, bueno, estou con elas no día a día, son amigas, quero as moito, emocioname moito velas aquí. Balón para as canadienses, chega Lucía, vai deixar sair o balón, pero chega a canadiense, obliga a Lucía a agacharse para collela. Presión moi intensa das canadienses, teñen que ir a polo partido, van 2 puntos abaixo. Vamos ver que pasou aí, sae o balón por liña de fondo, e saque de porta para a selección galega. Camisola curiosa que leva a Cari, unha combinación. Vale, parece que fixos de dano Lucía da Ouriense, segunda xogadora da Ouriense que se manca neste partido. Cambio na selección galega, entra Antía Iglesias de Lavandeiras con número 26. Antía, que é a única representante de Lavandeiras aquí nestes World Games. Lavandeiras tamén un equipo de nova creación. E esta foi a súa segunda tempada. Antía é unha xogadora moi experimentada, estivo antes no Keltoi femenino, despois viu Independiente e agora é unha das fundadoras de Lavandeiras de San Simón. Moi bo traballo o que fan as lavandeiras en Vigo,
choque aí entre Sara e unha xogadora de Canadá. Balón para as nosas, triangulación. Está aquí a organización botándonos para atrás. Balón para Noa. Noa, gol de Noa. Moi ben Noa. Este é un dos fortes da xogadora de Grovias. Xogadora con moi bo golpeo, moi goleadora. De feito, este ano foi a máxima goleadora de Grovias nesta liga. Non foi a máxima goleadora da competición, agora faltame ese dato, pero sí que foi a máxima goleadora da equipa que gañou a liga. Por lo tanto, pois, bueno, unha xogadora clave na consecución da Liga Galega para Grovias. Novo punto para as nosas. Novo punto de Alexandra. Moita efectividade no golpeo de Alexandra. Abre brecha a selección galega no marcador. Galiza 8, Canadienses 2. Vou decir Canadienses en xenérico porque non teño claro o nome do equipo. Viñeron con moitos conxuntos os canadienses. É un pouco complicado o tema dos nomes. Tiro de María, da Ouriense, e dentro. Continuamos abrindo brecha. Selección galega 9, selección canadiense 2. Iago Couso moito se ríe aquí cos meus comentarios, pero quería velo eu a él retransmitindo. A ver, que tens que dicir, Couso? Ponme a caldo. Bos días, Macua, bos días todos, que tal, xeareiros? Novo punto de Galicia B, neste caso non foi Alexandra, foi Noa. Non sei canto imos co resultado, Macua, poderías resolver estas dudas? Selección galega 10, as canadienses 2. Parece que se nos va dar bastante ben Canadá. O equipo masculino A tamén acaba de gañarlles, tamén a Montreal. Non era que ver. É que nin te aclaras, ti, Macua. Mima, chaval. Como estamos? Como estamos, pero bueno, parece que hai algo de ambiente na área galega, verdade, Macua? Sí, moi bo ambiente. Temos aquí a compañeiros do resto de equipos, Galicia A masculino, Galicia B masculino e Galicia A femenino, apoiando aquí as súas compañeiras. En relación ao anterior partido, Iago, eu teria quedado moi ben se non dixeras nada, porque ninguén iba a comprobar se era Quebec, se era Montreal ou o que. Conste que a min, na información que me pasaron, puña Quebec, e de feito, vamos comprobar aquí unha cousa. Era Quebec que falaba en francés. Era Quebec que falaba, vale, era francofalante. Era Quebec, está me dicindo aquí Couso, ademais. Pois, estou comprobando aquí un dato, comprobei antes de decírvolo por se me equivocaba. Montreal é a capital de Quebec, Couso. Así que estabas intentando confundirme, é como se dis que xogou en Madrid en lugar de España. Gol de María. Continuamos abrindo brecha. Selección galega 13, selección canadiense 2. Balón en longo. Interpreta o árbitro que Lourdes tiroulle do brazo a rival, cara abaixo. Temos aquí no banco tándem de adestradores. Juan de Turonia, que é o adestrador principal desta selección B, e tamén lle está botando unha man Pablo da Silva, o adestrador do A. Tándem de adestradores do sur de Galiza, Juan do Valmiñor e Pablo da Silva do Baixo Miño. Rouba a xogadora canadiense, o balón a Noa. Cambio na selección galega, sai María Estrada, entra Chloe, avanza a xogadora canadiense, dispara e balón para Cari. Cari buscando rápido a Sara, Sara arriba, falta, empurrón da xogadora canadiense sobre Sara, balón para a selección galega. Teño ganas ata de cantar, isto de ter un micro diante. Botamos unhas cantarolas, non é? Cales. Non, mellor iso deixámolo para a celebración. Aquí estamos para retransmitir o partido. Pita pasos o árbitro. Doble bote. Estaba aquí facendo o parvo con Noé e perdíme a xogada
enteira. Un parvo co outro parvo. Posesión para a selección galega. Chloe fai a descarga para Antía. Antía avanzando. Balón para Sara. Sara descarga cara atrás para Alexandra. Buscando esas posicións de tiro no borde da área. Algo moi típico no gaélico que acabas de pitar, árbitro. Falta da xogadora canadiense. Así que tiro a paus para a selección galega. Posición franca para anotar. Balón para Alexandra. Golpea e dentro. Novo punto de Alexandra. Galiza 4, combinado canadiense 2. Balón en longo. Come se bote a xogadora canadiense. Recupera Rocío. Combinación con Nicole. Moi ben, rapazas. Que ben xogades. Rocío para Chloe. Chloe descarga para Rocío. Golpea Rocío. E fora. Bo intento. Foi cerquiña. Logo se cantamos algo, Chaves, habrá que cantar O Rodaballo, unha peza da túa comarca, como ves? Bueno, se te apetece cantar, igual deixamos deterxente no directo, pero como queiras. Ou a Rianxeira, que tamén é da comarca. Tamén, calquera serve. Non vos preocupedes, non imos cantar, pero intentamos facervos a retransmisión o máis distendida posible, que o pasedes ben con nos e coas nosas xogadoras. Calma, movele a bola. Calma, Rob, calma, atrás, vai para arriba. Intenta manter a posesión a selección galega. Falta sobre Nicole, Clara. Nicole xa completamente recuperada das molestias que tivo na primeira parte. Nicole con Uxía. Uxía abrindo para Antía. Movendo con calma as nosas xogadoras. Avanza Antía. Moi ben Antía. Falta. Cambadela da xogadora canadiense. Agardo que os comentaristas de fútbol na Televisión de Galicia estexan moi orgullosos de min, porque estou utilizando moita terminoloxía que aprendín de cativo escoitando os partidos de fútbol na Televisión de Galicia. Unha gran labor de normalización que fai a galega. Iso sí, hai que actualizar os contidos para a rapazada. Necesitamos un novo Xabarín Club, Televisión de Galicia. E queremos máis fútbol gaélico na Televisión de Galicia. Isto un deporte alza. Estamos poñendo a Galicia no mapa aquí en Irlanda. Merecémonos máis cobertura nas nosas canles públicas. É unha solicitude, non unha crítica, que se me entenda ben, dirección da CRT-VG. Agradecemos moito a cobertura que facedes dos nosos partidos, porque a verdade, dentro do que o fútbol gaélico, pois estamos moi agradecidos de ter a oportunidade de que todos os anos se retransmita algún partido ao vivo pola nosa televisión galega. Saque da porteira canadiense, vaise directamente fora. Vamos a actualizar resultado. Resultado, Carme? 14-2. 14-2 para a selección galega. Queda pouquiño xa. Ten que estar esgotándose o tempo no electrónico. Estánme ofrecendo un ablé, que alguén me explica aquí nos comentarios que dime que é unha hostia do párroco de Lires. Santo Esteban bendeciu todo isto para que nos dé suerte para ganar. Vamos a ganar, mira pei. Punto gracias ás obleas benditas. Pois nada, vou a comer aquí unha oblea que me deu o Samu. Agradecese moito que nos traian algo de comida, porque está sendo un esforzo moi grande. De feito, para que os fagades unha idea, vimos de retransmitir a semifinal Xil de Galicia masculino nun campo que facilmente, a cuántos metros pode estar o campo onde xogou Galicia daqui, non é? 500 metros? Nah, 450. Eu fixemo correndo e o Chaves que é un lacasán viu a pé e cheguei moito antes que a él.
Iso que eu teño 35 anos e Chaves tes 24. hai que ir espabilando, David? Por certo, quero aproveitar para mandar saúdos, non sei se nos está vendo, a Chaves Senior, o pai do noso David Chaves, un dos fundadores do Galicia Bealo Lorchos, que tamén fai unha labor moi importante na comarca do Barbanza para sacar adiante este deporte e o Galicia Bealo Lorchos. Se algún día ides por Boiro, os mellores cafés de Boiro, no café Ágora de Boiro. Se decides hoxe Macua, tedes un desconto do 10%. Non está confirmado con Barista Chaves. Probade e a ver se hai sorte. Bueno, Chaves, eu prometo un 10, tú se podes pórtate un poquinho máis, que 10% nun café, iso non é nada. A verdade é que gran persoa, aquí o pai de David Chaves, sen dúbida unha das mellores persoas que teño coñecido no gaélico galego, desde que estou neste deporte, unha persoa moi entregada que ama moito este deporte, e valoro moito esta amizade que construín con el. Bueno, voulle meter aquí unha chancha oblea neste parón, retírase Aldara, lesionada, agardemos que se poda recuperar para a final, porque, bueno, isto xa está feito, está case rematado o partido, levamos unha diferencia bastante ampla, agora mesmo Galiza 14, combinado canadiense 2. Calma, tarjeta amarilla, somos unha máis. Somos unha máis. Somos unha máis. Somos unha máis. Acaban de amolestar con amarela a xogadora canadiense que cometeu a falta. Habitualmente na Liga Galega esta sanción suporía 10 minutos en partidos que xogamos a 60. Aquí os partidos son a 24, non sabemos de cuántos minutos son as sancións, pero, bueno, agora mesmo o equipo galego está cunha xogadora máis no terreo de xogo. Seguramente a xogadora de Canadá xa non poda entrar de novo, porque queda moi pouquiño. Está saindo a porteira canadiense. Acaba o partido. Finalistas, as nosas rapazas da segunda categoría do Mundial de Fútbol Gaélico. Imos ter unha selección galega xogando a final absoluta da súa categoría. Gran traballo, rapazas, estamos moi orgullosas de vos e imos dalo todo na final. Temos aquí a todos os rapaces do A e do B masculino cantando, animando as nosas xogadoras. Moita felicidade entre as nosas. Saúdo final, moi deportivas, as xogadoras canadienses. Este é o espírito do fútbol gaélico. Fraternidade, irmandade, fora do terreo de xogo. Pola miña parte despídome. Temos agora a continuación un novo partido que retransmitir, así que vamos a repoñer forzas, acabar aquí a hostia de comer que me deu Samu, beber algo e ir directos po seguinte partido. Moitas grazas por seguirnos nesta retransmisión e ata a próxima.